O irmanamento entre o Carballiño e a localidade italiana de Noventa Padovana co pulpo como eixo de unión será perfilado por unha comisión integrada polo alcalde e representantes dos grupos políticos da Corporación Municipal e tamén de asociacións vencelladas co comercio do cefalópodo e o patrimonio cultural. Así o confirmou hoxe o concelleiro de Turismo Manuel Dacal, que adiantou a presenza dunha delegación de Italia na Festa do Pulpo e nas xornadas previas á cita gastronómica que dende hai 2 anos ten como atractivo a súa declaración como Festa de Interese Turístico Internacional. Escoitamos ao concelleiro de Turismo. Bueno, nestes momentos, dentro do Concello do Carballiño, estamos a firmar ese convenio de hermanamento coa cidade de Noventa Padovana, ao lado de Padova, xusto prácticamente a 30 e tantos kilómetros de Venecia, e donde, bueno, pois, ese salto de internacionalidade que lle dimos á Festa do Pulpo, pois estános dando precisamente en esa zona, pois verdadeiramente bons datos. Esa xente estáse poñendo en contacto continuamente conmigo, están encantados, nós tamén esperemos que así sexa, e, bueno, para elo, pois, estamos a formar unha comisión. Esa comisión vai estar representada por en este caso, o alcalde e eu como concelleiro de Turismo, despois xa van estar tamén unha persoa de cada grupo político, e, bueno, pois, para darlle adiante forma, leválo no seguinte pleno, neste probablemente non nos dé tempo, irá no seguinte, e xa para proceder ese hermanamento, que xa teño tamén concretado a visita deles á nosa Festa do Pulpo no mes de agosto, o segundo domingo de agosto, este ano é o día 11, e van estar aquí presentes, principalmente no plato xigante. Representantes, o seu alcalde, o seu concelleiro, parece ser que algún medio de comunicación tamén, e, bueno, pois, eu creo que é un bo dato para que esta vila, pois, cada vez, pois, teñamos máis renombre no exterior. A orixe deste irmanamento con esta vila de 10.000 habitantes da comarca de Padua é situada a 35 kilómetros de Venecia e que ali celebran cada ano na segunda semana do mes de outubro a Fiera del Polpo, un evento con gran afluencia de visitantes e que combina atraccións, concertos e unha variada oferta gastronómica co pulpo como prato de referencia. Foron os propios italianos co concelleiro de Comercio e Feiras da localidade, Davide La Felice, como interlocutor, os que se puxeron en contacto con Manuel Dacal a traverso dunha xuntanza telemática en a que se chegou ao acordo de iniciar os trámites para un convenio de irmanamento.